Que tal? Moi boa noite, un saúdo deste xoves 16 de abril, no que vos imos contar a actualidade de As Pontes. Que acontece hoxe na nosa vila? Pois comezamos polas obras que nos atopamos se cruzamos polo poboado das Veigas. Son as obras para reparar o que denantes non quedara en condicións. Con esta información arrancamos o espazo informativo da televisión local. Benvidos e benvidas. Grazas por buscarnos nas vosas televisións. Nestes días volvemos ter as máquinas no poboado das Veigas traballando no acondicionamento desta vía fundamental de saída e entrada á vila. Malia que a finais do verán pasado remataba esta obra, o resultado final estaba moi todo exixido polos estándares de calidade e seguridade, polo que o Concello reclamou á empresa concesionaria que solventase as IVAs. O Concello exixiu a reparación asumindo os custos, condición que asumiron neste caso en esta semana retomaban os traballos que deberán estar finalizados en días. Estamos aquí na Avenida das Veigas nun proceso de renovación do seu pavimento outra vez. Como sabedes, esta obra foi executada hai uns meses, en período de choivas moi intensas, e non quedou ben. Por tanto, lle reclamamos á empresa que volver a facer, como é a nosa obriga, e o está a facer, lóxicamente, a súa costa. Esperemos que agora quede xa definitivamente ben, como merece un poboado, que está vivindo un proceso revolucionario, tendo en conta que se remodelou íntegramente as súas rúas, as beiras rúas, o abastecemento, o saneamento, o alumeado, as zonas de equipamento, un proceso que vai a rematar pois, con un traspaso de propiedade aos seus inquilinos actuais que vai a permitir darlle unha nova vida a un poboado tan querido e tan histórico na nosa vila. Faltaba esta columna vertebral que esta semana quedará xa definitivamente rematada e pedirlle perdón aos veciños e veciñas pois, polo retraso na súa execución. O arranxo acométese co obxectivo de garantir unha circulación máis segura, cómoda e eficiente, tanto para vehículos como para peóns. Procédese á remodelación dun firme que presentaba zonas deformadas, que se está a solventar con prego de mestura bituminosa e a instalación dunha nova capa de aglomerado asfáltico en quente. Espérase que para a semana que ven quede arranxado o problema e a obra poida ser agora sí recepcionada. E damos conta agora de outras licitacións de obras. Estas son obras todas no rural. A Xunta de Goberno Local ven de licitar por 113.730 euros o proxecto de pavimentación da segunda fase das pistas de Ambosores e o Bidueiro na parroquia de San Xoán do Freixo. Os traballos, que terán unha duración de 2 meses, afectarán a 750 metros en cada un destes viais e van consistir na reparación de patoloxías como fochancas, peladuras e descarnaduras na capa de rodadura, coa fin de mellorar as condicións de seguridade vial. Na pista de Ambosores, os traballos afectarán o tramo que comunica Vilar Maior e o Niño de Azor, mentres que no Bidueiro actuarase entre a conexión da AC101 de Ortigueira cos núcleos das Namelas, o Merlán, a Casa da Bouza e o Caxete. A intervención proxectada en ambos os dous viais consiste na rehabilitación superficial do firme mediante a reparación puntual das fochas existentes e o posterior recrecido con aglomerado asfáltico en toda a superficie de actuación. Asemade, realizarase a limpeza e reperfilado das marxes e cunetas cunha capa de saburra, coa finalidade de evitar o chanzo producido polo recrecido do firme para rematar coa señalización horizontal necesaria. Está aberto xa o prazo para solicitar axudas para as entidades veciñais do noso municipio. De feito, está aberto xa dende hoxe mesmo. Hoxe mesmo o Concello abría o prazo para que as entidades veciñas pontesas presenten as súas solicitudes para o Programa Anual de Axudas Municipais a este tipo de entidades. Tal e como xa apuntábamos hai uns días, para este exercizo destinaránse 69.000 euros, divididos a partes iguais en dúas liñas. A primeira para sufragar actividades xerais e a segunda para adquirir equipamento e realizar pequenas obras nos locais de veciños. Poderán optar estas axudas todas as entidades en ánimo de lucro que se adiquen a fomentar a participación da cidadanía en cada ámbito de actuación, en especial iniciativas dirixidas a fomentar a cultura tradicional, actividades interxeracionais ou veciñais ou que desexen realizar obras de mellora dos seus locais cunha chega máxima de 1.500 euros. Con respecto ao prazo de presentación de solicitudes, haberá un mes que comeza a contar hoxe mesmo, sendo necesario presentar mediante a sede electrónica municipal a correspondente solicitude xunto con toda a documentación necesaria. As bases xa se poden consultar na propia web aspontes.org. Seguimos cos concertos de fin de grao, logo das últimas citas. Mañá volvemos a ter concertos que marcan ese fin do curso para os alumnos e alumnas que se forman na nosa vila.
O Conservatorio de Música das Pontes vai retomar mañá o seu calendario de concertos de fin de grau e co que os alumnos e alumnas que este ano rematan estudos no Centro Pontés van demostrar todo o aprendido nestes meses de traballo. Tras desfrutar a pasada semana das actuacións de clarinete, frauta e chelo de Antía García, David Otero, Sara López, Sofía Rodríguez e Alba López, mañá tocará desfrutar do son do piano e tamén do saxo, con dúas novas convocatorias. Así ás 5 teremos o concerto de fin de grau da alumna de piano Paula Miraz Coira e o seu remate ás 7 tomarán o relevo os estudantes de saxo Mateo Meizoso, Icía Salgado, Uxía Pita, Carmen Alén e Pedro Fontao. Os dous recitais van ter como escenario a Casa do Peso e a entrada será libre ata completar aforo. Fin de semana de novo de presentación de libros. E dicimos libros porque temos un o venres e outro logo en Monte Caxado, xa tamén esta mesma fin de semana. O primeiro é na biblioteca, o segundo en Monte Caxado, no museo. A literatura con rúbrica pontesa tamén vai ocupar un importante espazo na programación cultural da fin de semana con ata 2 presentacións literarias ideadas por veciños das Pontes. Así mañá ás 7 da tarde, na Biblioteca Rivera Rouco, o xove Anxo Vidal dará a coñecer El origen, a segunda parte da súa primeira novela La voz que no dieron callado. Este estudante do Castro Daúz de tan só 15 anos regresa á actualidade literaria tan só 6 meses despois de presentar o seu primeiro traballo e que tiña como protagonista a Alex, un rapaz de 30 anos que regresa á súa vila natal convertido nun home de éxito para afrontar os problemas que sufriu de adolescente, dende acoso escolar ata a discriminación pola súa orientación sexual. Nesta segunda publicación, Alex volve a ser o protagonista, aínda que a historia céntrase na súa nova vida afincada na súa casa familiar en Abadín, que comparte coa súa parella. Aínda que os detalles desta nova historia poderemos coñecer mañá xa máis polo miúdo e da man do propio autor que presentará ante veciños, familiares e amigos este segundo traballo. Será nun acto público aberto a todos os que desexen participar e no que tamén será posible mercar un exemplar da novela e levala dedicada polo seu autor. Ese domingo toca cambiar de xénero da man de Xosé María Ferro Formoso, que tamén edita a segunda parte da súa primeira aventura literaria. Tras Terror Mortis, que se publicaba o pasado ano, agora chega Oblea, un novo thriller protagonizado polo doutor Lafontaine, ambientado neste caso nas Fragas do Eume, e que precisamente a pasada semana se presentou no Mosteiro de Cabeiro. Agora Ferro Formoso dará a coñecer aquí nas Pontes esta nova publicación nun evento que se vai celebrar no Museo Etnográfico de Monte Caxado, dende as 12 do mediodía, e que terá como mestre de ceremonias o propio director do centro, Xosé María López Ferro. A presentación estará aberta a todo o público que desexe asistir e tamén haberá a posibilidade de mercar un exemplar desta segunda aventura de Lafontaine, que non vai ser a derradeira, xa que a autora anunciaba que, cando menos, conta con editar outros 2 libros baseados nas investigacións desta interesante personaxe. Da calidade dos queixos de Eume ninguén temos dúbida, pero ás veces fai falla que por aí fora vexa o que aquí facemos. A traverso do Salón Gourmet houve un concurso para os mellores queixos de España e, evidentemente, entre os medallistas estivo un queixo das Pontes, da Faira. Un queixo pontés foi medalla na elección dos mellores queixos de España deste ano. O queixo Eume de Tetilla, que presentou queserías do Eume e que se presentou na categoría de vaca nova con leite cru ou pasteurizado. Nesta 16ª edición do Gourmet Queixos presentáronse máis de 800 mostras que se someteron ao exame de 64 xuíces e que deberon superar 2 fases clasificatorias, con 20 categorías, das que saen os finalistas para unha fase final na que se disputaba xa o campeonato máis prestixioso de España adicado ao queixo. Un ano máis, Gourmet Queixos volveu escoller os mellores queixos estatais, valorando aspectos como a corteza, a cor, a textura, o cheiro, o sabor ou o regusto e a persistencia de cada unha das mostras. O queixo da Faira pasou á final logo de que 64 xuíces escolleran os 100 queixos finalistas, 5 por categoría, dentre as máis de 800 mostras presentadas. O queixo pontés quedou terceiro na súa categoría, co que se fixo cunha medalla de bronce. Na gran final escolleron os gañadores destas 20 categorías, pero deixouse para o final o gañador absoluto. Os 3 primeiros clasificados de cada unha das categorías optan ao premio Mellor Queixo de España, escollido xa por un panel de 20 xuíces profesionais, polo que Queixo Eume de Tetilla estará nesa terna. Onte tíamos en As Pontes un casting para Atrápame se podes, un programa concurso da televisión galega que leva moitos anos xa emitíndose e que, curiosamente, dicíanos que nunca tiveran a ninguén de As Pontes ali concursando. A verdade é que pode ser que non vera ninguén que iban As Pontes, pero sí de orixe das Pontes. De calquera xeito, moi seguro de onte saiu algún concursante ou algunha concursante da nosa vila.
A produtora Voz Audiovisual trasladouse onte ás Pontes para buscar novas facianas que se animen a participar nunha nova edición do programa da TVG Adrápame se podes. Así, durante a mañá, varios integrantes da produtora instalaron nos xardíns do campo da feira un posto para que as persoas interesadas se anotasen neste casting e probasen sorte, xa que quen sabe se da nosa vila pode sair o seguinte gañador ou gañadora do bote que acumula día tras día o programa que presenta Rodrigo Vázquez. Houbo que tan só por curiosidade se chegou ata este posto incluso quen se animou a anotarse, tendo simplemente que dar resposta a varias preguntas e botar un baile para demostrar que teñen humor e ganas de pasalo ben nesta exitosa aposta das tardes da televisión autonómica dende as 4:20 e que ven de poñer en marcha a súa 13ª tempada de emisión. Estamos ás portas xa o Día da Danza, é un día que se celebra en As Pontes, estáse debullando o programa para que sexa acorde co peso que ten culturalmente en As Pontes, a danza. As Pontes volverá a sumarse este mes ás celebracións do Día da Danza e que ao longo das vindeiras semanas se van desenvolver por todo o planeta. E que na nosa vila esta disciplina en dos piares básicos da cultura artística local, grazas tanto á Escola Municipal de Baile Tradicional como ás escolas de baile moderno e danza clásica, e que suman en cada curso máis de 200 alumnos e alumnas de todas as idades. Dentro do Departamento Municipal de Cultura están traballando xa nestes días nesta celebración, e igual que aconteceu o pasado ano, o baile en todas as súas categorías volverá a sair á rúa. Así, o 27 serán os alumnos e alumnas das escolas infantís de baile moderno e danza clásica os que demostren o seu bo facer nunha pequena performance na que se está a traballar, pero que aínda non ten localización e horario, pero da que lles daremos conta en vindeiros espazos informativos. Tamén os bailadores e bailadoras das escolas infantil e de adultos de baile galego se van sumar a esta celebración, neste caso o día 30, dende as 6:30 da tarde, na Praza da América, onde botarán unhas pezas para desfrute dos veciños e veciñas que se pasen por esta ubicación. Dous eventos abertos ao público e que servirán unha vez máis para poñer en valor o traballo dos nosos veciños e veciñas máis marchosos e acompasados, e tamén das facianas que ano tras ano se poñen aos mandos destas coreografías como Carmen Bo, Jaime Pablo Díaz ou Zaira Regueira. Seguimos con rapaces e rapazas de As Pontes que van representar o noso país nos campeonatos estatais. Desta vez é o Campeonato de España de Fútbol Sala, falamos dos máis pequenos, M10, e aquí temos a un pontés do Lago Sport, neste caso, Leo Díaz. O xogador sub-10 do clube local Lago Sport Leo Díaz xoga nestes días o Campeonato de España da categoría coa selección galega. O torneo dispútase en Portonovo, onde lle tocou xogar contra as Illas Canarias e Cataluña. Onte vencían xa a selección canaria por 7-0 e mañá xogaránse a clasificación á seguinte fase contra a selección catalá. Moitas grazas por escollernos diabais para estardes informados e informadas. Aquí estaré de los xa sabedes do que atinxe o local, porque somos a televisión local de As Pontes, somos RTVUM. Grazas de camañá, boa noite e bo descanso.